Hoxe coñecimos a imputación por acoso sexual do señor Baltar, un feito que consideramos moi grave. Levamos os últimos meses denunciando o ocultamento que o Partido Popular está a facer deste feito e o apoio que o propio Partido Popular está a facer ao señor Baltar ante unhas denuncias que eran moi graves por o feito de ter ofrecido pois un traballo a cambio de sexo. Hoxe sabemos xa que a Suíza vén de imputar ao señor Baltar e, polo tanto, creemos que o Partido Popular e o señor Feijó, nomeadamente, que foi quen ata agora mostrou públicamente o seu apoio ao presunto acosador, ten que ser moi claro e dicir que medidas vai tomar frente a esta imputación, porque recordamos xa que ata agora se nos trasladou que se iba a facer un seguimento de como fose o xuízo e de como fosen, pois, digamos, os trámites xudiciais a respecto das denuncias da persoa, da muller denunciante. Hoxe sabemos xa que está tamén imputado por acoso sexual e exiximos ao Partido Popular que tome medidas contundentes e se posicione de cara aos dereitos das mulleres.